Bos días. Xosé Miranda é escritor. Segundo consta na ficha que ten na Biblioteca Virtual Galega, naceu en Lugo, moi preto da muralla, en 1955. Creo que é correcto, non? Medrou nun barrio que a media sobreiro, con moitos espacios aínda sin edificar, polo tanto, grandes prados, hortas e chousas. Xogou moito ao aire libre cos seus amigos e leu algúns libros e tebeos. Sin embargo, a licenciatura é en Bioloxía na Universidade de Compostela en 1978, sendo profesor de Bioloxía no Instituto Xoán Montes na súa cidade natal, de Lugo. Por outra parte, según eu teño oído a Manolo Miranda, se me non mal, un seu avó tiña costume de contar historias en San Miguel de Reinante, polo que pode ser que, seguindo esa tradición, desde neno lle dese por escribir versos, chegando a obter o premio Modesto Figueredo de Poesía por Na Terra Sombría, en 1988. Nese ano comezou a escribir tamén novelas para adultos, entre elas a máis coñecida é Morning Star, que foi o Premio Xerais en 1998. Ten dous fillos e para eles escribeu algúns libros do que se deu en chamar literatura infantil e juvenil, o que lle levou a publicar un bon número deles, dos que é salientable Pel de Lobo, que foi o Premio Merlín en 2002. Ben, por outra parte, o que motivou a Mariña Patrimonio a pedirlle esta intervención sobre o patrimonio inmaterial, a suxerencia de seu irmão Manolo, foi que é un gran especialista en literatura de tradición oral. Xunto a Antonio Reigosa e a Xoán Cuba, publicou moitos libros de contos populares galegos reunidos na colección Cabalo Buligán, da que o director. Así como o Dicionario de Seres Míticos Galegos, a Pequena Mitoloxía de Galicia e os contos colorados e narracións eróticas de tradición oral, que é o tema sobre o cual nos vai falar hoxe. E, sin máis, dou a palabra a él porque é o importante. Gracias. Moi ben. Gracias a todos por estar aquí, gracias a María Patrimonio por chamarme, e gracias ás palabras do presentador. Como xa dixo o presentador, con Xoán Cuba e Antonio Reigosa fixemos unha serie de traballos sobre a literatura popular, o que se chama normalmente a literatura de transmisión oral ou de tradición. Nos atendíamos a unha serie de cousas diferentes, por exemplo, aos mitos, lendas, etc. Dai unha serie de libros, aos contos, a mitoloxía, o Dicionario dos Seres Míticos Galegos, e aos contos nunha colección que se chamou Cabalo Buligán. O que nos queríamos facer ver é que os galegos temos contos que son similares ou os mesmos con outras variantes que os contos que circulan por toda Europa e que as nais les contan aos fillos, digo as nais porque son normalmente as nais, as aboas, que lles contan aos nenos, son coñecidísimos en todo o mundo. Curiosamente, eses contos estaban circulando por Galicia, tanto oralmente como por escrito, pero non circulaban os nosos propios contos porque non había libros que os recollesen. É dicir, que as nais podían contar, os nenos podían contar cos contos dos irmãos Grimm ou cos de Perrol ou cos contos castellanos de Almodóvar en libros ilustrados, pero non cos contos galegos porque non había libros que circulasen por aí, onde que os nenos pudiesen acceder a eles. E iso foi a colección Cabalo Buligán. Pero cando estábamos facendo esa colección nos decatamos de que había outro sector de contos da tradición oral que estaban a veces recollidos así dunha maneira extraña, como quen non quere, porque estaban mal vistos, que eran os contos eróticos, e que, sin embargo, eran un material abundantísimo. É unha das cousas que máis se conta, de feito. Os nosos recompiladores no século XIX eran
en primeiro lugar, moitos deles eran cregos. Por exemplo, Saco e Arce era crego. Entón, aínda que Saco e Arce é un dos primeiros que recolle contos galegos e os publica, traduciunos ao castelán, que é outra cosa. Pero, bueno, os contos eróticos, naturalmente, probablemente os recolleu, pero, desde logo, non os publicou, non sabemos o que fixo con eles. É dicir, era crego, isto estaba mal visto. Os recopiladores despois, Risco, etc., tiñan as mesmas teimas. É dicir, todo isto lles parecía un material suxo, entonces non. Se aparece moi desguello, así como que non quere a cousa, tal. Hasta, probablemente, a segunda metade do século XX non se empezan a recoller e publicar contos eróticos xunto cos demais, nas recollidas que se fan, por exemplo, en Palas de Rei ou no Valadouro, que hai os contos do Valadouro, que é maravilloso ese libro, de Lourenzo, Pisón, etc., un libro que, se non coñecedes, deberíades coñecer. Ben, e aí empezan a aparecer, pero non hai ningún estudio, nin antoloxía, nin escolma dos contos eróticos galegos. Ao mesmo tempo se estaban publicando xa en Galicia, e mesmo en galego, contos eróticos de outros lugares. Bueno, digamos xa que había, por suposto, o de Camerón circulando por aí, o de Tamerón e todo eso, pero había xa, por exemplo, os contos pilleirentos, bretóns, é dicir, os contos eróticos, recollidos en Bretaña, traducidos ao galego e publicados en Galicia circulando por aí, pero non había os contos eróticos galegos por ningún lado. E pensamos que aí era necesario tamén facer unha recollida e unha recopilación. Que pasaba cos contos eróticos? Primeiro, que están mal vistos, porque se pensa que atacan a moral, atacan de algún xeito a ideoloxía dominante, é dicir, atacan a moral ou a ética dos que recollen, ou os principios da Igrexa, ou os benpensantes. Entón, hai un prexuicio contra eles, verdade? Non só en Galicia, naturalmente, en todo o mundo, pero en Galicia moito máis, porque nós íamos retrasados en todos os aspectos, na recollida, no estudio, na comparación. Entón, hai ese prexuicio. Pero, segundo, hai outro prexuicio máis, que é o prexuicio de que isto é mala literatura, de que isto non é literatura de verdade, de que isto son trapalladas, son chistes. Ben, este outro prexuicio errado. É dicir, o mesmo que os contos de fadas, vamos a utilizar a palabra fada, que a mí non me gusta, porque as fadas galegas chamanse mouras, non se chaman fadas. Bueno, eses contos maravillosos poden ser estudiados, catalogados, forman parte da literatura, están aí os hermanos Grimm, está Perrol. Ben, da mesma maneira, os contos eróticos tamén o forman, tamén están camuflados, metidos nos autores do século de ouro, metidos na poesía do século XVII, na do XVIII, e máis, xa os contaban os gregos e os romanos, xa hai recollidas da época dos gregos ou dos romanos onde aparecen estes. É dicir, teñen unha tradición cultural antiquísima e son parte do noso ser. Circulan por todas partes, se contan en todos os sitios. Cando eu era neno non se distinguía entre maiores e nenos, contábanse nada máis. Os nenos escoitábamos os mesmos contos que os maiores. E, polo tanto, é hora de poñer as cousas no seu sitio e reivindicar que estes contos son tamén parte da literatura e son tamén parte da nosa literatura oral e, polo tanto, merecen a mesma atención, o mesmo estudio que calquera outra parte da nosa literatura. Nos fixemos este libro que os contos colorados precisamente para eso. O importante para nós non era só rescatar os contos e poñelos en coñecemento da xente, senón comparalos con outros de outras literaturas, comparalos co acervo dos clásicos, buscar se podíamos catalogalos e saber de que estábamos falando. Por lo tanto, o máis importante do libro son as notas onde nós facemos un estudio de cada un dos cando sabemos, que moitas veces non sabíamos. Ben, ese libro foi ilustrado polo que nós chamábamos entón o noso ilustrador de cámara, que é Lázaro Enríquez, xa morreu hai uns anos, que nos ilustrou varios libros, entre o Dicionario dos Seres Míticos Galegos, algúns libros do Cabalo Ligán. Era cubano e, sin embargo, recolleu moi ben o noso espírito dos galegos
as súas ilustracións. Eu traigo aquí a Lázaro Enríquez porque el definiu os contos que nós chamamos contos colorados, agora explico por qué, como, moi ben, dixo, son cuentos porno ingenuos. Cuentos porno ingenuos, non? É unha definición perfecta do que é a literatura oral galega no tema do erotismo dos contos. Ben, teño que facer un inciso e falar destes dous señores, Arne e Thompson. O que fixeron Arne e Thompson, Arne era finlandés e pertence á escola finesa dos estudiosos dos contos. Hai outra escola moi coñecida que é a escola rusa, Vladimir Prop e tal, pero nos vamos a centrar agora na escola finesa. O que fan os da escola finesa, primeiro empeza Arne, non acaba porque é inacabable o que ele empezou, e despois continúa Thompson, e despois hai outras continuacións posteriores, pero xa non vamos falar deso. O que fan é catalogar os contos da tradición oral. Catalogalos. É dicir, van comparando uns contos con outros en todo o mundo, e entón fan un catálogo. É como se fixésemos unha táboa periódica dos contos. Catalogan os contos e se dan un número e unha letra. E a veces, primeiro un número, unha letra e a veces un asterisco, que indica que hai máis variantes do mesmo conto, pero que son variantes tan distintas que debemos consideralos que é outro conto, aínda que é o mesmo conto, xa é outro, e lle pon un asterisco, a veces 2 asteriscos, a veces 3, e vai dicindo número 1325, A, B, C, D, asterisco, asterisco, ben, un catálogo, polo suposto este catálogo é inacabable, porque sempre se están atopando outros contos que non estaban catalogados, e en Galicia xa se atoparon moitos máis, que non estaban nos catálogos, pero xa os catálogos van deixando sitio para poñer outros, deixen sitio, e de maneira que cando se atopan novos se sabe a onde teñen que ir a colocarse. Ben, este traballo, que é un traballo enorme, é un traballo que dá pé aos folcloristas actuais para ir situando as distintas versións dos contos no sitio que lles corresponde, e para poder comparar a nosa tradición coa outras tradicións, poder ver se estes contos que se contan en Galicia tamén se contan noutros lugares. Tamén estaban na antigüedade, porque o catálogo non consiste só en ver o que nos conta agora a xente, sino ir a todo o que se contou antes, e o que aparece trufado polo medio das novelas do século de ouro, e o que aparece trufado no medio dos novelistas rusos. Todos eses contos hai que comparalos, ir ao catálogo e ver onde están, que relación teñen uns con outros, e así nos atopamos sorpresas enormes, como que un conto que circule por Galicia sexa o mesmo que se conta en Siberia, ou mesmo, coa mesma versión, con nomes distintos, claro, pero, polo demais, prácticamente igual. E así podemos ver que os seres humanos, en realidade, somos todos moi parecidos, parecidísimos. En realidade, somos os mesmos, temos as mesmas ideas, os mesmos desexos. Ben, o que nos fixemos entón é comparar os contos que nos recollíamos e publicamos sempre que podíamos co catálogo de Arne e Thompson. A veces non podíamos. O que vou facer agora, bueno, outro inciso para dicir que o que podemos observar no material folclórico, tanto lendas, mitos, contos de Masia, etc., é que se comparamos co que había hai 2000 anos, é dicir, na época helenística, ou nos romanos, o pouco que conservamos, porque en contra da idea que pode ter moita xente, a máis a maioría da literatura dos romanos perdeuse. Non conservamos nada máis que algunhas couseñas. Entón, por exemplo, conservamos unha colección de contos e chistes, que é o Filogelos. Bueno, consérvase unha, pero sabemos que había moitas máis, non se conservan. Pero daquelo que conservamos, sabemos que todas as formas de contos que se recoñecemos e podemos diferenciar xa existían hai 2000 anos e xa circulaban. É dicir, contos que hoxe se chaman de hadas, nos chamaríamos contos maravillosos, pois xa están, son os mitos dos gregos, non? Están aí, xa son os argonautas. Ulises, cando chega ás illas e se topa con Circe, un conto de fadas, xa estaban aí. Os contos que consideramos agora realistas, de cosas que lle van aparecendo a unha parella de mozos e que lles van pasando, entón,
xa estaban aí. O conto de, que agora é a versión máis coñecida é a Bela e a Besta, que cando ele está desfigurado, non se pode ver o rostro e todo eso xa está en Eros e Psique. Todos os tipos de contos que hoxe coñecemos estaban nos gregos e nos romanos. E os contos que nos chamamos colorados tamén estaban xa nos gregos e nos romanos. Teñen unha tradición antiquísima, estaban xa aí. Chamamos os colorados porque na terra de Miranda, é dicir, na Ponte Nova, en Río Torto, que eso é a terra de Miranda, non Mondoñedo, como todos sabemos. Na terra de Miranda chamanlles así, contos colorados. Non sabemos moi ben se é porque se pon un colorado cando os conta, cando se escoita. Non chistes verdes, como se di por outros lugares, sino contos colorados. Por certo que no castelán antigo, no castelán clásico, no castelán do século XV, XIV, tamén se chamaban contos colorados. Ben, entón, ese é o nome que nos lles demos. Ben, xa estaban nos romanos, nos gregos, eu o que vou facer é contar algún e comparalo con outras cousas para que vexamos que isto é verdadeira literatura, que isto está en todos os países do mundo, que está desde a antigüedade, que circula por todas partes, que temos que dar ao precio que merece e que o temos que estudiar, igual que estudiamos as lendas, os mitos ou os outros tipos de contos. Nin máis nin menos. É unha parte máis dos seres humanos. Ben, vou a falar dun conto que aparece nos mitos dos irlandeses. Isto vou non ler porque senón non me acordo de memoria. O gran rei, tampouco sei pronunciar o gaélico, así que vou pronunciar de calquera maneira. O gran rei Cormac, fillo de Air, neto de Condas ten batallas, rei de Irlanda, con capital en Tara, tivo unha filla, Graine, a máis fermosa de todas as mulleres. Estaba un día Graine contemplando as xustas de cabaleiros cando a luz dos seus ollos pousou en Diarmuid o Duine, home de extraordinaria beleza, e xa nunca puido desexar outro. Pero sucedeu que outro home belísimo, nada menos que Fin Cumail, xefe dos fenianos, os fenianos eran un grupo de homes de armas que andaban circulando por Irlanda, e que son o ciclo de Fin, de Oceán. Os fenianos, o xefe dos fenianos, tamén se fixou nela, non? Pediu a man da princesa. Diarmuid tiña na fronte un lunar que o facía irresistible. Toda muller que o vía caía rendida aos seus pés. E Graine viuno con aquela soallada para afastar a Fin. Deulle a beber unha copa con bebida para 9 veces 9 homes, para que quedase dormido e non molestase, non? Fin bebeu e dormiu profundamente. Despois Graine fixo beber a todos os homes e todos dormiron. Así conseguiu quedar a soas con Diarmuid, a quen enfeitizou cunha geis. Unha geis é unha especie de fada que manda unha muller sobre un home e entón el ten que obedecer o que ela ten que facer inexorablemente o que ela di. Unha fada que hai que cumprir de xeito obrigado. Tiña que sacala esa noite do Pazo Real e non afastarse dela ata a morte. El quedou obrigado a estar con ela para sempre. Un verdadeiro amor fu. Pero decatémonos de que Diarmuid vai obrigado non porque el queira facelo, sino porque está obrigado a facelo. Entón, no fondo do bosque, durmen. Pero el, como está obrigado, pero non quere facelo, non lle toca. Durme con ela, pero non lle toca. Non a toca. E así varias semanas. Mientras tanto, os outros os están perseguindo e buscándoos para conseguir rescatala. Eles, cando dormían en algún sitio, nunha cova, por exemplo, tiñan que deitarse unha carón do outro. Diarmuid puña unha espada no medio entre os dous, entre el e ela. Puña unha espada para separarlos. Ben, aquí fago un inciso sobre o inciso. Este tema da espada entre os dous amantes é un tema coñecidísimo en toda a lírica europea e, desde logo, na lírica ibérica, e están todos moito nos romances. Por exemplo, no romance super coñecido de Gerineldo, onde Gerineldo o paxe do rei, pero vai dormir coa princesa, dorme coa princesa, pero o rei esperta pola noite a topos e pon unha espada
non os esperta, pero pon unha espada no medio entre os dous, para que cando eles esperten se decate de que o rei os viu, non? E a espada é un testigo. Na versión galega que recolleu Bouza Brei, e que publicou no seu ensaio Gerineldo en Galicia, di, por exemplo, por aí a espada no medio para que sirva de testigo. Ben, este tema é coñecidísimo. A espada no medio, como dicindo, hai castidade entre os dous amantes, non? Hai unha espada que os separa. Ben, entón, quedamos en que entre Graine e Diarmuid hai unha espada e que, aínda que dormen xuntos, non teñen relacións sexuais. Ben, pero un día van camiñando os dous polo bosque, Graine pisa un charco e a auga salpica o muslo de Graine. E ela di, esa atrevida salpicadura, chegaches moito máis aló que a Diarmuid. A auga é máis atrevida que el, porque lle toca os muslos. E claro, el non pode soportar esa burla, entón, por primeira vez, sí que a leva a espesura, di así o conto, a leva a espesura. Bueno, durme con ela de verdade. Claro, ao final, ven un xabaril e maza a Diarmuid, e despois sigue o conto, non nos interesa, porque o que me interesaba contar era este detalliño da espada no medio, e de que a auga salpica. Ben, e pasan uns 1000 anos, máis ou menos uns 1000 anos, e este seguinte cosa que podemos recoller, agora os amantes chámanse Tristán e Iseo. Son Graine e Diarmuid, pero agora teñen outro nome. Seguimos en Irlanda, pero pasáronse a 1000 anos, e agora se chaman Tristán e Iseo. O rei, en vez de ser Fin, agora é Marcos, que é o tío de Tristán. Marcos é o que se ten que casar con Iseo. Pasa que Iseo e Tristán beben un filtro de amor, e quedan enamorados irremediablemente. E, bueno, na historia, en realidade, hai dúas Iseos. Iseo, a amante de Tristán, e Iseo. E a outra Iseo, a das blancas mans, Iseo, a amante de Tristán, e Iseo la blonde, a loira, e Iseo, a das blancas mans, se parece moito a ela, chamase igual que ela, pero é a muller coa que está casado Tristán, e non é a que el quere. Por lo tanto, ainda que está casado con ela, non durme con ela. Non, durme con ela, pero non lle toca. Non lle toca. Entón, un día que están camiñando, pasa un cabalo, hai un charco, o cabalo pisa o charco, salpica o charco, dalle nas coxas a Iseo, e ela rise pensando, esa auga foi moito máis atrevida que a Tristán. A auga foi máis atrevida que a Tristán. Ben, ora vou a contar un conto colorado que foi recollido pola zona da Ponte Nova e que chamamos Saltar a Palla. Vamos a ver como o héroe se converte nun antihéroe e como o que é magnífico se vai convertir en ridículo. Ben, leo. Noutra ocasión, cando había tantos pobres mendigando polas portas, chegou unha muller, xa escurecido, petou na porta e dixo, ai, se me deran pousada. É unha mendiga que ven pedindo. Ai, señora, ben que yo sinto, non pode ser, non lle hai sitio. E con tal que durmo ao abrigo, chégame ben. De comer non lles pido, pero concédame un pouco de abrigo para pasar a noite. Pase logo, ande, veremos a ver se lle amañamos un sitio. Puxéronlle se lle amañar un cuarto, no que non había cama, amañabanlle botando unha pouca de palla no chan. Botaban un pouca de palla e ali dormía ela en riba da palla. E nesto petan na porta outra vez. Foron a abrir e era outro mendigo. Este era un home. Viña a ver se me daban pousada. Ai, non, señor, eso sí que non lle temos sitio. Chegou diante unha muller, xa non hai moito sitio, así que agora xa non hai nada. Nada, non podemos darlle. E dice, pois eu non podo marchar de aquí, que é de noite, non teño onde ir. Teño que quedar aquí. Para onde ir agora? Durmo en calquera sitio, A min deixen un canto calquera e eu durmo aí. Dixo, bueno, vamos a ver, estou amañado, que vou facer con isto? Bueno, a ver, veña, pase logo. A ver, se a muller non ten inconveniente, ten que dormir carón dela, Teñen que dormir os dous aí, onde a palla. Por min non hai problema. E dixo ela, ai, bueno, deixo pasar, que quero ver como é. Entonces entrou, mirou, dixo, bueno, ala, dice,
podes dormir aquí, dixo el. Non se preocupe que eu a este non lle toco, eu non lle toco. Dormimos xuntos, pero eu non lle toco. E deitáronse, dormimos un para un lado e outro para o outro. E nada, non pasou nada. E a mañá seguinte marcharon os dous camiñando xuntos. Había que seguir un camiño para chegar a outra aldea. E deu en chover, e chovía moitísimo, aquelo era o verano. Chovía, chovía, chovía. E chegaron a un sitio no que había un rego que baixaba do monte, de lado a lado, baixaba muchísimo, aquelo estaba cheo de agua, non había maneira, daba iso agua polo medio da barriga, non había maneira de pasar, e dixo el, aí agora estamos amañados, logo que vamos facer agora? E dixo el, ti si estás amañado, pero eu non, que eu se cadra salto rego, e dixo ela, que a saltar, home, que a saltar, se ainda non saltaches a palla da noite. Bueno, non sei se vos decatades que realmente é o mesmo conto que o de Tristán e Isolda, e dicir, non é capaz de saltar a espada, a palla, verdade? A palla. Bueno, segundo Murguía, Manuel Murguía recolleu unha cousa na que di que os mozos galegos dicíanlle a noiva ao lle pedir matrimonio, poremos a palla no medio. Cando lle pedían matrimonio dicíanlle, poremos a palla no medio. Eu creo que está moi claro, non? E podemos acudir ao cantigueiro, xa que este ano vai ser o ano das letras galegas, ao cancioneiro popular, podemos acudir, e lembro-me desta que di, esta noite ir alá, Maruxa, non teñas medo, deixeme a porta trancada cunha palla de centeo. Bueno, vamos a contar outro contigo. Bueno, o que quería que viredes aquí é que un conto erótico galego que é unha trapalladiña, verdade? Pero resulta que non é unha trapalladiña, que ten uns antecedentes antiquísimos, de miles de anos, e que, tirando ese fío, lévanos moi longe, verdade? Ben, vou a contar outro que é este. Nos chamamos de Aproveita. Eran dous amigos e un casou e marchou para longe vivir coa muller. Total, que pasaron os anos e non volverán verse. Pero un día o amigo solteiro tivo que ir para o lugar onde vivía o outro, e claro, o casado deulle casa e alegrouse moito de velo. A muller estábache moi boa, aínda era nova, e o solteiro non facía máis caminar para ela ao escuso, aínda que ela ben que o notaba, que as mulleres para eso son o demo. A primeira noite cearon e o solteiro quedou cunha fame doente, que aqueles eran xentes de pouca comida, e o que lle deron das papas que fixeran non lle chegou para un dente. Bueno, vou aclarar o das papas, que supoño que non fará falta, pero cando eu falo nos colexios ou nos institutos cos rapaces, cando digo papas, sempre pensan en patacas. Pensan en patacas, non? Porque agora xa falamos en sudamericano ou en canario, pero as papas son papas, non son patacas. Bueno, eu comín moitas cando era neno. Ben, agora xa non se fan. Bueno, pois, comeran unhas papas e non chegaban nin para un dente. O home tiña fame. Tiña fame e tamén lle gustaba a muller do outro, pero sobre todo tiña fame. Ben, como eles comeran tan pouco tal, e como perdera xa moita da confianza que tiña co seu compadre, non dixo nada, comeu aquel pouquiño e quedou coa fame. E no momento se deitaron, viron que só había unha cama. Cousa que non foi problema ningún, porque nun extremo deitouse a muller, no medio o marido, e el do outro lado. E el non facía máis que pensar nas papas. Oír como lle reluxían as tripas baleiras, pensaba nas papas. E a eso da medianoite vieron chamar ao dono da casa para que fose axudar a parir unha vaca duns veciños. E claro, foi. Tan logo saiu pola porta, a muller espiuse, amosándolle as tetas ao amigo, díxolle: aproveita, miño home, aproveita! E vai ele, sen que yo digan dúas veces, lanzouse artesas e púxose a lapar nas papas. Bueno, un chiste, non? Bueno, moi ben. Non atopamos este conto no catálogo de Arnetons. Non o atopamos, pero un día lendo eu estaba relendo o libro das entrevistas de Trifón con Gico, que sobre o cine, non? Sobre as películas. E atopeime
cun relato que era calcado ao que a este. Vou reproducir, ler o que Rico chamaba unha bella historia licenciosa. Dícelle Rico a Trifón: a pesar da miña admiración por John Buchan, hai moitas cousas da película, se decía 39 escalóns, é a película 39 escalóns, que non está no libro, como tal a escena da noite que Robert Donat pasa co granxeiro e a súa muller, inspiroume unha bella historia licenciosa moi antiga. Un granxeiro boer de África do Sur, moi frugal, cunha enorme barba negra, ten unha muller moza insatisfeita e famenta de sexo. O día do aniversario do home mata un polo e fai con ele unha bola. É unha noite de trebón e ela agarda que a empanada sexa unha sorpresa feliz para o marido. Pero ele, enfurecido, repróchalle que matase un polo sen o seu permiso. Triste noite de aniversario. Alguén peta na porta. É un guapo estranxeiro que anda perdido. A granxeira manda o sentar e dalle de comer. O granxeiro non deixa que coma moito e dille: cuidado, iso ten que alimentarnos toda a semana. A muller devora ao estranxeiro cos ollos e pregúntase: como podería deitarme con el? O home quere deitar ao estranxeiro na caseta do can. A muller oponse e finalmente deitase os tres na cama grande. O granxeiro dorme no medio. A muller faría o que fose para librarse do marido. Escoitanse un ruido. Esperta e dille ao home: creo que liscaron as pitas. O home ergue se sai, anda polo patio. A muller sacou do estranxeiro e dille: bule, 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 ven agora, é o momento. O estranxeiro erguese rapidamente e bótase a bola do polo. A nota de Trifón engade: esta historia foi filmada noutra película distinta en 1951 por Carlos Ring para Os Sete Pecados Capitais, que son 7 historias diferentes, e unha das 7 historias é esta, La Gourmandise, que é exactamente o conto que nós temos recollido nos contos colorados. Un conto, un chiste que é unha parvada, verdade? Pois resulta que está en 2 películas, unha de Fico, que, ben, bueno, vamos, este señor que temos aquí, Esopo, non sabemos se realmente existiu Esopo. Hai quen di que non. Segundo se di, era un escravo ilustrado, como había moitos, un escravo helenístico, de época helenística, probablemente de Asia Menor, ilustrado, e as fábulas que se atribuen a Esopo non sabemos se realmente son de Esopo, son de varios autores, son unha compilación. Ben, tamén hai un libro que é a Esopíada, é dicir, a vida de Esopo, onde Esopo é unha especie de pícaro, non? Moitos deses contos que se atribúen a Quevedo, que igual tedes oído falar algún, pois xa se atribuían a Esopo na época dos romanos. Ben, vou a contar un conto recollido en Galicia, que é Os Tres Virgos. Por certo, este conto tamén o temos visto en outros lugares europeos, por exemplo, nos contos pelleirentos bretóns aparece, pero primeiro o conto e despois conto outro relacionado con ele. Ben, unha vez eran unha mai e unha filla, unha rapaza nova e aínda ben guapa. Tiñan unhas vacas e unhas cantas ovellas e a filla ías a lindar. Todos os días ao sair dicía a nai: mira, o virgo non se pode perder, porque non hai cartos que o paguen. Ti, se perdes o virgo, igual non podes casar. Así é que non o podes perder. E cando a rapaza saía a algunha festa, volvía a nai: ben, pois vai, pero mira o que faz. Ti non és como moitas que andan por aí que non che teñen ningún virgo. Ti és unha filla honrada e tes 3 virgos. Tes 3. Eles andan peor que as xitanas e ti tes 3 virgos, oiches? Porque eu tiña, o teu pai tamén o tiña, e ti tamén o tes, así que iso tes 3. Pero un día foi por aí un rapaz, por cabo dela, cando ela estaba lindando as vacas, e non sei o que falarían, e falaron deso, e dixo ela: ai, eu non che son como outros que hai por aí, eu que teño 3 virgos.
quen case comigo a ter sorte, porque un bigo custa moitos cartos. E aí, pois eu non che teño máis que un, dixo el, pero se o queres tamén cho dou, e así ainda serás máis rica. Así pois, se mo das, levo, e deu-llo. Botou-llo ali, onde estaban os outros. Foi ela despois contentísima para casa, e esa nai viu unha moi mudada. E logo, que traes de novo? Ai, miña amiga, e ti non me dicías todos os días que un virgo que valía moitos cartos? Ai, desgraciada, o que ti fixeches? Ben seguro que perdiches. Cá, responde a rapaza, ainda traio 4, muller. Ti que me dis, filla? Que has traer? Que has traer? Traio. Que ainda traio outro máis dos que levaba eu. Ai, Deus, que parviña. Ti perdíchelo, muller. Non ves que te engañaron? E contoulle o que pasara e a nai deulle unha paliza. E cando despois volveu onde o rapaz dixolle, ai, outro día por pouco me mata a miña nai. E logo por qué? Porque che levei o teu virgo. Ai, nena, pois por eso que non che pegue, que eu volvo cho coller. E ela dixo que sí, e el colleu o que lle dera. Xa está, os 3 virgos. Bueno, pois vou a contar este conto que se chama A filla parva, bueno, en castellano, La hija tonta, porque está traducido ao castelán por un señor que se chama Rodríguez Adrados, que é un coñecidísimo helenista, está traducido do grego ao castelán, non sei en grego como se chamaba, en castelán, La hija tonta, eu digo a filla parva, non? Vou non ler en castelán tal cal está en Rodríguez Adrados. É un conto de Esopo, está na vida de Esopo, este conto. Una mujer tenía una hija tonta. La madre pedía a todos los dioses que su hija cobrara juicio, y mientras oraba, la muchacha muchas veces la oyó. Un día fueron al campo, ella se alejó de su madre y vio lejos de la granja que una burra era forzada por un hombre. Y preguntó al hombre, ¿qué estás haciendo? Y él, le estoy poniendo juicio. Y la tonta, acordándose de la oración de su madre, le dijo, ponme juicio a mí también. El hombre, en su disfrute de sexo, se negaba diciendo, no hay cosa tan desagradecida como una mujer. Y ella, Señor, no hagas caso, mi madre te quedará agradecida y te dará el salario que quieras. Pues hace plegarias para que yo tenga juicio. El hombre la desvirgó. La muchacha, muy contenta, corrió hacia la madre y le dijo, tengo juicio, madre. Y ella, ¿cómo te hiciste con él, hija? Dice, y la tonta contó, un hombre que me metió dentro una cosa larga, colorada y musculosa, que se movía hacia adentro y hacia afuera. Y oyendo la madre le contaba a la hija, le dijo, hija mía, has perdido el poco juicio que tenías. Bueno, un conto grego, pero é o conto dos 3 virgos. Bien, agora vamos a coller un que aparece nos contos do Valadouro e que nos recollemos tamén e aparece nos contos colorados, que é non pases a cruz. Non pases a cruz. Un xastre foi tomar as medidas a un pequeno para facerlle un xastre, para facerlle un traxe. Foi tomar as medidas. Entón a nai do pequeno parece que ia detrás do xastre. E o xastre levaba unha tiza, esas tizas de xastre, non? Azuis e tal. E xogaba con ela e facía unha cruz no chao, unha cruz. E dicíalle, María, non pases a cruz, senón deítote. E ela pasaba, e el facía outra cruz. Non pases a cruz, senón deítote. Fixo 7 ou 8 cruces. E te deitar. O pícaro estaba escoitando todo, e a noite, cando viu que viña o pai de traballar, saíulle ao paso e dixolle, alto, que pasou, neno? Non pases a cruz. Que cruz, se pasas a cruz, deítate o xastre. Tamén deitou a mamá pola mañá. Ben, xa está, non? O neno foi a lingua, ben. Bueno, vamos a ler uns versiños dun señor que supoño que oístes falar dele alguna vez, que se chamaba Samaniego, e é outro fabulista, un fabulista do neoclásico español,
e escribe, pero además de ser un fabulista coñecido polas súas fábulas, tamén ten un libro moi coñecido, pero por outros motivos, que se chama El jardín de Venus. O que fai Samaniego é poñer en verso contos eróticos de tradición oral. El, coa súa gracia, algunha destas contos de Jardín de Venus está musicado por Paco Ibáñez e o canta Paco Ibáñez. Bueno, non este é o caso, pero vamos a ler este conto en verso de Samaniego, que, por certo, xa fora recreado en francés por outros fabulistas como Antoine Lemetel, noutras versións distintas, pero vamos a leer este que se llama La procuradora y el escribiente. De cierto procurador se encontraba el escribiente trasladando el borrador de un pedimento algo urgente, por orden de su señor. Iba con mucha atención, pero tiene el alma al lado y estaba en esta ocasión tan templada que al citado lo llenó de confusión. Ya le daba con el codo, ya soltaba una risita, mas con tanta gracia y modo que aunque el pobrete se irrita, tiene que sufrirlo todo. De este juego resultó que echaba muchos borrones y por último exclamó, «No de usted más empujones», y ella en risa prorrumpió. Conociendo el escribiente a donde se dirigía su intento nada prudente, la pluma con picardía coge y la dice, impaciente, «Si usted de esta raya pasa que yo señalo en el suelo y sus límites traspasa, aunque luego clame al cielo ya verá lo que le pasa». Ella al punto la pasó y el escribiente malvado lo que ofrecía cumplió y tomándola en sus brazos en la cama la tendió. Lo que allí los dos harían ya se deja conocer, pues quietos no estarían ni dejarían perder la ocasión que conseguían. El procurador tenía un chico de corta edad que estuvo con picardía mirando con seriedad cuanto el escribiente hacía. Vino su padre a comer y fue inadvertidamente en la raya el pie a poner y el muchacho cuerdamente sus pasos fue a detener. «No pase usted adelante», le dice, «porque a mi mamá, por un paso semejante, el escribiente a la cama se la llevó muy galante». El procurador estuvo suspenso por algún rato y aunque remiso anduvo por evitar un maltrato, de pasarla se contuvo. Ben, es esta. Bueno, como vemos, é exactamente o mesmo conto, verdade? Está en Samaniego, un clásico español, por lo tanto ten unha gran importancia literaria, pero o conto oral galego non ten importancia ninguna, en total é unha atrapallada, non? Bueno, isto é o que pensa moitísima xente. É o que, de feito, pensaban moitos dos folcloristas. Isto hai que escondelo, non se pode sacar a luz. Pero nós pensamos que, en vez de escondelo, hai que estudialo e sacalo a luz, porque forma parte do noso patrimonio. Ben, cando era neno eu contaron un conto que despois recollimos en moitas versións, está recollido xa en Galicia en moitos lugares, que é o de Vexo o mundo inteiro. Vexo o mundo inteiro. Vou a contalo como está recollido nos contos colorados. O cura da parroquia tiña unha criada, xa moza, para atender os labores da casa e un criado para os traballos de fora. Todos os días lle dicía o mesmo ao criado cando sacaba a burra a pacer. Mira que non durma a burra fora da casa, que se durme a burra fora da casa tamén te has dormir fora. O caso foi que un día o rapaz foi buscar a burra ao prado e a burra non aparecía por ninguna parte. Buscouna por riba e por abaixo, pero nada, nin rastro da burra. E xa hora non se atrevo a volver para casa, sen a burra. Pero segundo se foi botando a noite en riba, colleu medo, foise achegando a casa e por unha ventá metouse no cuarto da criada e deitouse debaixo da súa cama, para que o cura non o atopase e non soubese que estaba dormindo dentro da casa. Logo se deitou a criada e atrás, na mesma cama, quen se deitou? O cura. Entón, comezaron a xogar e a brincar e a rapaza dicía, ai, señor cura, teña quieto, ai, señor cura, teña quieto que me fai ver o ceo, ai, señor cura, nunca tal vin, ai, señor cura, hoxe que me fai que vexo o mundo inteiro. E o rapaz que escuitaba todo desde abaixo da cama non se puido resistir e dixo, ai, nena,
pois mira ben, a ver se ves a burra. Bueno, pois vamos a ver este señor que está aquí, Lope de Vega, esa obra de Lope de Vega, esa obra teatral, a amar sin saber a quen. Ben, no século XVI se atribuiu a Velasquillo, que era un bufón do rei Felipe II, un suceso que aparece en Lope de Vega en Amar sin saber a quen. Dice don Juan: yo he visto todo el mundo en ese rostro, o rostro da muller, ¿no? Yo he visto todo el mundo en ese rostro. Y entonces o tal Limón, un criado, Limón dice: así dijo Velasquillo, y estaba por preguntarle por un rocín que he perdido. Ben, hai que supoñer que ian ao teatro nesa época e escoitaban isto, sabían o que estaba contando, pois senón non se entende. É dicir, para que el lle diga, estaba por preguntarle por un rocín que he perdido, hai que supoñer que os ointes entendían o chiste, pois senón non se entende nada, non? É dicir, este conto era super coñecido desa época. Bueno, pois aí o temos. Creo que me saltei. Aquí está o bufón, Velasquillo, que é a quen se atribuía a ese dito, que, como vemos, non era de Velasquillo ni nada, pero bueno. Ben, vou a... non sei que hora é, non quero deixalo sin comer, pero... Bueno, vou a seguir un pouco. Se se aburren, avisades, se vos aburrides, avisadesme e paro, que non... Vou contaros outro conto que se chama O cura chiquito. Igual algún de vos oiu este conto algunha vez. Era un matrimonio moi pobre e tiña varios fillos. O abade da parroquia tiña unha vaca rabena e chamábanlle ao cura, chamábanlle de sobrenome o cura chiquito, porque era moi pequeniño e falaba castelán. E como falaba castelán, en vez chiquito, cura chiquito. Un día que o cura foi a un enterro, os pais dos cativos ordenaron roubarlle a vaca para darlle de comer aos fillos, porque pasaban moita fame e non tían que darles. Despois de roubala, mataron e salgaron na casa, que tiña a cociña alta e un cuarto baixo. Os pais avisaron aos nenos moi ben avisados de que non dixesen nada, pero xa se sabe que os rapaces abondan con que lles digas que calen para que máis asiña vayan e o conten. Un dos seus nenos maiores traballaba de cando en vez alindando as vacas dun veciño. Estando un día no pasteiro, puxose a cantar: a vaca rabena do cura chiquito ten a meu pai no cuarto baixiño, con ela nos fixo un moi bo pocheiriño. E a cara pouco volvía a cantar aquelo: a vaca rabena do cura chiquito ten a meu pai no cuarto baixiño, con ela nos fai moi bo pocheiriño. Ben, entón pasa por ali o cura e escuita cantar ao cativo, chegase el e pregúntalle pola vaca, e logo a vaca e o cativo volve a dicir: ten a meu pai no cuarto baixiño, con ela nos fixo moi bo pocheiriño. Mataron e salgaron e tena no cuarto baixiño. E dixo yo crego: mañá é domingo e has de ir a misa. Cando eu estea predicando e che diga: canta, neno, canta, ti ergueste e cantas o mesmo que estabas cantando agora. Se o faz ben, e che dar 5 pesos e máis e che facer un traxe novo, como o que queiras ti escoller. E o cativo pasou toda a noite cantando a cantiga, e ao chegar a casa contei aos pais o que lle pasara. Dixenlle aos pais: ai, neno, eso non o podes cantar na misa, que aínda nos van levar presos. E despois, quen te vai querer a ti e aos teus irmãos? Mira, o que vas facer é isto: cando te chame o cura, ti dixlle que sí. Cando te mande cantar, en vez de cantar a cantiga que el quere, has cantar esta outra que chimos ensinar. E o domingo colleu o neno, chegou á igrexa e o cura chamou: ven acá, has cantar o que eu che diga. E o neno cantou: a vaca rabena do cura chiquito ten a meu pai nun cuarto baixiño, con ela nos fai moi bo pucheiriño. E dixo o cura: moi ben, pois cando te chame eu, canta iso. Entón, chega o momento
ponse, canta, que despois xa che dou todo. E o neno colle os cartos, pero no momento de cantar, o cura dixo: es admirable como actúa Dios, es inútil que intentemos evadirnos de su presencia. Dios todo lo ve, aunque sea en la más profunda oscuridad de la noche. Y Dios, queridos feligreses, se vale de los medios más increíbles para poner de manifiesto hechos que todos ignoramos. Ahora mismo siento una voz interior que me dice que Dios se va a valer de un niño inocente para transmitirnos algunas verdades. Lo que este niño va a cantar es tanta verdad como el Evangelio que hoy escuchamos. Lo podéis creer, lo que él va a cantar me pasó a mí mismo. Canta, niño, canta. E o cura mandoulle dicir eso, e o neno dixo: o cura chiquito dormiu coa mamai, desgraciado del se o sabe o meu pai. E o cura ergueu os brazos ao ceo e dixo: orate, frates, con pícaros nunca trates. Ben, pois desto hai miles de versións en Galicia, en Asturias, en Inglaterra e en Escocia, por exemplo, no libro de Bryce dos contos populares británicos aparece. En realidade, en toda Europa e nos Estados Unidos de América tamén están recollidas versións deste conto. Un conto sin importancia, non? Orate, frates, con pícaros nunca trates. Bueno, como non quero aburrirlos moito, vou contar outro. Que é O grilo e o saltón, que está un pouco, bueno, bastante bruto. Ben, é bastante bruto, pero está en Arne Thompson catalogado, está catalogado nos catálogos de Arne. En Arne ten o número 282 de asterisco. Arne. Ben, eu escoitei no neno no meu barrio, en Lamas de Prado, en Lugo, se contaban os nenos, e o recolleu o equipo Chaira na Ponte Nova. Bueno, eu escoitei no de neno, pero realmente moito para que escoiten os nenos non é, pero bueno, vale, ben. O grilo e o saltón. E un grilo e un saltón por unha romaría, e cara a romaría, anoitecellos no camiño. Entraron na primeira casa que atoparon e buscando o mellor acomodo entraron nun cuarto. Axiña chegou unha muller para deitarse e dixolle o grilo ao saltón: mira, ti métete polo de cagar e eu polo de mexar. E ata mañá. Outro día pola mañá saíron cada un do seu aposento e dixo o grilo: que tal che foi, saltón? Metía medo, non se paraba, un cheiro. Dormín quente, iso sí, pero había ali un cheirume que non se paraba. E a ti que tal che foi? A min, a verdade, ata lo pola medianoite foi bastante ben, pero quixo entrar un de cabeza pelada, sen sombreiro, e veña, carreira adiante, carreira atrás, a ver se me enganchaba. E cando viu que non me daba pillado, foi e cuspiu-me nos ollos. Ai, sentí no eu, houve ser un que deixou as maletas á miña porta. Ben. Eu acordo ese conto de lleno. Bueno, non me acordei dicirvos, podedes pararme e falar vos, e ademais eu agradecería, porque igual sabedes máis cosas que a min, e xe vou nas aprendendo, que me pasa sempre, sempre me pasa que a xente fala e me digo moitas cosas que eu non sei, así que me gustaría que se sabedes algo. Ben, eu quero dicirvos que esta brutalidade, verdad, que brutal, no? Bueno, sí, que brutal, verdade, pero vamos a ver. Que eu saiba, Antonio e Xan, podemos atopar versións recollidas en neerlandés, en flamengo, non? Arrai o grilo, chamanlle ali. Fábulas francesas, por exemplo, a de Recursa, publicada en Amsterdam en 1775. Contos en verso publicados en Bruselas en 1818. Tamén o podemos comparar co conto de Giambattista Basile, no Pentamerone, publicado no século XVII, co título Escaravello, a toupa e o grilo. Non é exactamente igual, pero sí ten certos parecidos.
sobre todo porque é prácticamente idéntico co... Bueno, este sería o de Basile, Escarabella, Topa e o Grilo. Parecido no Pentamerone. No Pentamerone está publicado tamén co título Conto dos Contos. Bueno, é un libro clásico do folclore siciliano, napolitano. Ben, Afanasiev, nada menos que Afanasiev, que é un dos grandes estudiosos rusos da escola rusa e os contos populares rusos. As grandes versións que coñecemos dos contos populares rusos están publicadas en castelán, en varios tomos, porque son moitos. É como se dixésemos os irmãos Grimm de Rusia, non? Afanasiev publica os contos populares rusos, pero aquilo que nos atreve o deixa aparte, e con eso acaba publicándose os contos prohibidos rusos, que son os contos eróticos rusos. Entre os contos eróticos rusos, o Piollo e a Pulga, que é exactamente o mesmo, prácticamente que nos. Vamos a contalo. Recollido en 1870 por Afanasiev en Rusia. Bueno, na Rusia asiática. Un piollo atopa unha pulga. Onde vas? Vou pasar a noite no cu dunha muller. Pois eu vou me meter na cona dunha muller. Sepáranse. Ao día seguinte volvense a topar. Afanasiev, como vemos, ten un estilo moi escueto, verdade? Todo moi escueto. Volvense a topar. Ben, como dormiches? Pregunta o piollo. Non me fales, pasei un medo. Onde estaba eu, veo un calvo e puxose a perseguirme. Eu saltaba da cá para lá, pero ele ia sempre detrás de min. Despois cuspiu-me en riba e liscou. Pois ben, comadre, onde eu estaba viñeron dous petar. Eu agocheime, eles petaron e despois marcharon. No catálogo de Camiño Nolla, porque xa hai un catálogo tipolóxico dos contos ibéricos, por suposto, pero tamén xa hai un catálogo tipolóxico dos contos galegos. Feito despois de que nos fixésemos o Cabalo Buligán e os contos colorados, Camiño Nolla fixe un catálogo tipolóxico dos contos galegos. Falta moito traballo ainda por facer, pero, bueno, xa temos un catálogo, non? Nese catálogo aparece co título O Piollo e a Pulga pasan a noite na vaxina e no recto dunha muller. E aparece outra versión recollida aquí moi cerquiña, no que chaman Asturias, pero que é Galicia, é dicir, entre o río Navia e o río Eo, na zona de Asturias. En galego, recollida, esta versión aparece no catálogo tipolóxico de Camiño Nolla. Ben, faise tarde, vou acabar contando un que se chama O cura que pariu. O cura que pariu. Tamén está no catálogo de Arne Thompson. Bueno, están casi todos, non? Un cura tiña un criado e unha criada, e o criado e máis a criada eran amigos. O crego puxose enfermo e veulle o médico e ordenou de facer uns análises de ouriños. A criada, que non sabía nada, atopou a redoma cos ouriños do cura, viu aquelo e tirou con todo. E o criado, cando soubo, dixo: que condenada, fixeche la boa, tiraches os ouriños do cura e eran para facerte unhas análises. E dixo ela: pois cala a boca, mexolle eu e xa está. E vais ela e mexou no cacharro, e puxo outra vez no mesmo sitio onde o atoparan. E mandaron para analizar os ouriños e resultou que a criada estaba encinta e veu o criado que os resultados e dixo ao crego: pois vostede está preñado. E o cura: non pode ser de maneira ninguna. As análisis dan e non hai dúbida. Vostede está preñado. E insistía o criado: pois, como pode ser que eu estea preñado? Derraba o cura incrédulo. Eso non yo sei, pero vostede preñado está. O pobre cura entroulle unha preocupación grandísima e lembrouse dunha muller da parroquia que malparira aínda non facía moito. E mandoulle ao criado irlle preguntar como fixera para malparir. E aló foi e dixolle a muller: mira, deu-me o home unha malleira e malparín. Veuse o criado ao cabo do cura, pegoulle o home e entón malpariu. Pois veña, zúmbame ti a min ben zumbado
a ver se hai sorte. E o criado deulle ao cura unha boa somanta, deulle golpes ata que cansou. E o cura foise se deitar todo esmalloado, pero non mal pariu. E cando se recuperou da mallega, mandou ao criado a outro lugar onde diz que tamén mal parira outra muller. Ela contou ao criado que lle puxeron ao lombo un lote grandísimo de leña e cando viña con el esbarara, caera e mal parira. E vanse o criado mai o cura para o monte e o criado fixolle un feixe de leña enorme, puxolle ao cura ao lombo e vindo con el para casa que é unha chea de veces no camiño, pero non mal pariu. E aínda parece que o criado lle fixo, creo, algunha barrabasada máis, pero o cura xa ora non daba mal parido. Entón, ao outro día, o criado colleu unha lebre, gardouna nun morral e chamou polo cura co adaxo de ir dar unha volta polo monte. Cando levaban andando un bo treito, o cura lle viñeron ganas de baixar os calzóns e puxose a labor. Neste traballiño estaba cando o criado foi por detrás e soltoulle a lebre polo medio das pernas. A lebre deu en correr e o criado en berrar: mire, mire, señor cura, aí vai a criatura, aí vai a criatura. E dicía o cura: deixa ir, deixa correr que xa non a quero. Ai, Dios, cantos traballiños me deu. Bueno, este conto foi escrito a partir de versións recollidas na Ponte Nova e outras recollidas en Crecente, Pontevedra, e tamén publicadas por Camillo Noia, etc. O motivo do engano na dióxide, no diagnóstico do embarazo, é moi coñecido e aparece xa no Rómulo Ánglico, que é unha versión da época romana de distintos contos. Xa aí aparece isto de que un home pensa que está embarazado. E o conto co motivo derivado aparece no de Camerón, aparecen en versións de toda Europa e aparece, por exemplo, nun catálogo tipolóxico do conto oral murciano, aparecen 8 versións recollidas só na provincia de Murcia. É dicir, que podemos dicir sempiterno. Pero traigo aquí unha versión curiosa que aparece nun libro de Eduardo Galeano, Historia del hombre que quería parir. No libro Las palabras ambulantes, nese conto o home pensa que deu a luz un mono. O que lle dá pé a facer o seu conto a Galeano, que realmente o que fai é transcribir o conto popular, el hombre que quería parir. Galeano. Ben, nos versións dos romances de Quevo aparecen tamén moitos destes contos orais reciclados e utilizados como material para facer romances novos. O catálogo tipolóxico dos contos orais galegos de Camillo Noia e o español, o de contos ibéricos, realmente de toda a Península Ibérica, de Camarena e Chevalier, que son moitos tobos, e van recollendo versións de todos os que eles atopan, unha versión polo menos. Moitas das versións que eles recollen son galegas, outras son vascas, ou catalás, ou andaluces, ou tal. Julio Camarena, que morreu xa hai uns anos, chegou a coñecer os nosos libros, Contos Colorados, o que ele estaba moi contento, porque había moitas versións, realmente centos de tipos que ele non atopara, e aí pudo atopar, só que ele xa estaba moi enfermo e morreu a pouco tempo. Ben, e eu, para rematar, o que quería dicirvos é que moitos dos contos eróticos galegos podemos atopalos ao mellor no Panxatanta, nas Mil e unha noites, nos clásicos gregos, no Asno de Ouro, en Esopo, é dicir, que no de Camerón, no Pentamerón, no Heptamerón, en Cervantes, en Lope, los enciclopedistas, en Samaniego, en Moratín. Negar o valor literario destes contos é realmente moi estúpido. Só se pode deber a un prexuicio, en definitiva inculcado pola Igrexa Católica, que aínda
aínda que pensemos que estamos liberados e tal, en realidade sigue actuando aí por detrás, non? E vou a contar un conto que aos curos non lles gusta nada, moi breve, e con isto remato, que hai unha rapaza de 20 anos que está boísima, e morre. E os vós van ao ceo. Non? E ela, como está boa, vai ao ceo. Chega ao ceo e lle abre a porta a San Pedro. Peta, abre San Pedro, ve aquela rapaza tan boa e di: ¡pa Dios! E escoitase unha voz por detrás que di: gracias, Pedro. ¿Tú crees que estas coincidencias entre os contos son que se conocen, que se van difundindo? Ben, hai moitas teorías para explicar eso. Ou si é... Non sabemos si os contos naceron nun lugar e se difundiron a outros. A teoría anterior, antiga, moi antiga, era que viñen todos da India, non? Os contos viñen da India. Entón, a través do Panchatanta, das Mil e unha noites, do Calila Digna, do Don Juan Manuel, de todo, penetraron en Europa, tal. Esa teoría está desbotada. Había outra teoría que decía, bueno, moitos contos europeos, a mellor celtas, foron transmitíndose, os romanos chegaron a eso, serviron de ponte, os gregos e os romanos serviron de ponte, ou a época helenística, tal. Agora, o que tendemos a pensar é que os contos teñen moitas orixes diferentes, uns nun sitio, outros noutro, pero claro, os seres humanos nunca estivemos realmente aillados uns de outros, nunca, sempre estivemos en contacto. Non é certo que os romanos non sabían que existía a China, é falso, os romanos sabían que existía a China, e que sí había contactos culturais. E se falamos de África, que é máis difícil, porque está o deserto do Sáhara e despois as selvas moi difíciles de penetrar, pois aí os contactos poden ser menores. De feito, a xente máis descoñecida para nós foron os africanos, non? Hasta hai moito. Coñecimos moito antes aos americanos que aos africanos, en realidad. Pero o que respecta ao demais, realmente hai que pensar, o sea, a teoría do multiculturalismo, de multiorixe, hai que pensar que os contos puderon originarse na China, outros na India, outros en Europa, outros ou no norte de África, pero como houve moitas civilizacións que foron facendo de ponte, é dicir, primeiro Alexandre Magno, é dicir, os mesopotámicos, os indios, pois que circularon dun lado para outro e que en realidade moitas dos contos poden ter unha orixe moito máis antiga da que pensamos, e dicir, din que os contos de animais teñen unha orixe neolítica probablemente, ou mellor incluso paleolítica, non? É dicir, cantos destes chistes xa existían na época dos gregos, cantos existían antes xa? Dicir, coñecemos algúns contos que xa aparecen nos exicios, coñecemos algúns fragmentos de contos dos mesopotámicos que siguen circulando, nos hititas xa hai contos que falan de trasnos, é dicir, que o que pensamos é que son de orixe moi antigua, se reciclan continuamente, non? Pero son de orixe moi antigua e se foron transmitindo duns lugares a outros e ao final acabamos compartindo prácticamente todo, non? De maneira que se chegamos agora a América e nos contan contos de bruxas en Brasil ou en Cuba, non sabemos nunca se a orixe dese conto é europeo ou africano. Non o sabemos, porque resulta que é o mesmo conto. É dicir, é a mesma historia. A min, cando me dicen as bruxas africanas fan isto tal, digo, pero se son como os de Palas de Rei, non teñen ninguna diferencia. Claro, cal é o problema? Non podo saber. Por isto, vou poñer un exemplo. Nós temos unha figura que é o trasno, non? O trasno é coxo. O trasno é coxo, por definición. E o trasno ten a man furada, non? Ten unha man furada. Bueno, pero é coxo. Bueno, os brasileiros teñen unha figura que é un trasno, que se chama o sasí. O sasí ten unha súa perna, é coxo, ten unha súa perna e ten a man furada. É negro, é un neno negro. Bueno, o trasno é un neno, non? Ou ten figura de neno. Pois ali tamén é un neno, só que é negro, e eles din que é de orixe africana. E os estudiosos brasileiros están convencidos. Eu me quedo
pensando, é imposible, porque os romanos xa o tiñan. Os romanos xa tiñan eso. Son os lares, os penates, xa tiñan. Ese neno que chora, que parece un recén nacido, que atopan as rapazas cando van ao muiño e o recollen, e dice jujurujujú, as nenas do muiño que entán no meu cu. Eso xa está nos romanos, eso está en... A mesma figura exacta a teñen os flamengos, os neerlandeses, exacta. É dicir, eu digo, se tamén o teñen os brasileiros e din que é de orixe africano, ou non sei se é que están equivocados, se é orixe europea, ou se que é tan antigo que os africanos e nós o tiñamos, por separado, pero tiñamos o mesmo, non? Ese é un dos misterios impenetrables que hai na folclore, non nos sabemos. Os folcloristas empezaron a recoller pensando que o folclore era o máis nacional que había, non? Murguía dicía, acudimos ao folclore galego, aos mitos, e entonces aí está a esencia do que son, é ser galego. O que sabemos agora é que non hai nada menos nacional que o folclore, porque é o mesmo en todas partes. É dicir, os contos que se contan en Siberia tamén se contan en Galicia. E os seus seres míticos se chaman con outros nomes, pero no fondo son os mesmos seres. A nosa moura é exactamente igual que as fadas dos Tuatha de Danann irlandeses. É idéntica. Pero tamén é idéntica que as moiras gregas, e tamén é idéntica que a figura correspondente en Rusia, ou tamén é na India hai figuras parecidísimas. É dicir, que é o que temos de diferencia? A diferencia está no noso idioma e na nosa cultura. É dicir, na forma en que temos de ver o mundo e contalo, pero polo demais é o mesmo. Aí non vamos a topar o que somos, pero non vamos a topar que por isto nos diferenciamos dos demais. Só nos diferenciamos dos demais en que falamos outro idioma e por eso temos outra cultura, non? Porque temos outra paisaxe, polo tanto, pero polo demais somos idénticos. E cando algúns parvos por aí dicen, por exemplo, insultan a Ana Peleteiro dicindo non és galega porque és negra, pois non pode haber nada máis estúpido no mundo que algo así, porque o racismo é a estupidez maior que pode haber entre os seres humanos. Se non nos diferencia nada máis que 4 elementos químicos cambiados de sitio. Somos exactamente iguais. Entón, que nos diferencia de outros? Que a nosa cultura e o noso ambiente cultural é lixeiramente diferente, polo demais somos iguais. Todos os seres humanos somos iguais. E o feito de que na versión galega aparezan sempre os curas como personaxes repítese Sí, en todos. Ou en noso? En todos. A ver, Arne Thompson, ten toda unha sección do catálogo de contos de curas, que ali son popis, é dicir, os popis rusos dos ortodoxos, ou nos países protestantes son el pastor. Toda unha sección, e nos países musulmáns serán, é dicir, hai toda unha sección que é as barbaridades que fan os curas, e moitas veces sexual. Teño que dicir que no catálogo de Arne Thompson moitos dos tipos se nos cataloga e dice é obsceno, e xa non nos lo explica. O cal para os estudiosos que vieron despois constitúe un problema, porque dice, conto tal, é obsceno, e non nos conta o conto, porque o que fai normalmente é dar unha versión mínima do este conto tal, moitas veces cando chega estes el tamén tiña prejuicios. Entonces, os prejuicios non chegaban a negar a existencia do conto, pero si moitas veces o tapa, non? Pero hai unha sección inteira. A figura do cura como nexo de unión, porque na parroquia galega cal era a unión entre todos os veciños? A igrexa era a unión, que era o que tiñen en común. Xuntábanse para a misa e ao redor da igrexa, e o cura era unha figura que ia de un lado compoñendo cousas, arreglando cousas, facendo moitas das cousas que agora fan os psicólogos ou que fan os concelleiros ou que fan, é dicir, o cura facía todas esas cousas, non? Entonces, claro, pero claro, o cura era solteiro e claro, eso dá pé a moitas cousas, non? E a los cojones del cura se apunta desta maneira e tal. Bueno, pues eso. Moi ben,